Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Muy buenas noches. Aquí estamos un venres máis en Televisión de Ferrol para falar de deporte cunha nova edición de Minutos de Xogo hoxe día 22 de marzo. A continuación repasaremos o que deu de si esta semana deportiva, tamén miraremos cara a vindeiras datas porque xa temos en riba a Semana Santa e iso é sinónimo de citas deportivas particulares. Dúas delas ocupará unha parte do noso programa esta noite. Por exemplo, Equiocio 2013, que arrancará o vindeiro xoves, e tamén ese torneo 3x3 de Semana Santa de minibásquet que organiza o Universitario de Ferrol. Tamén repasaremos resultados dos nosos representantes de balonmán e de baloncesto en Cabeira de Rodas, e remataremos coa xenda da fin de semana e con algún apunte máis de triatlón ou de diñeiro, de convenios deportivos de boas novas para a parte dos nosos equipos. Este é o menú para os vindeiros minutos, así que sin máis, comezamos. Como dicíamos, este xoves arranca o Salón do Cabalo Equiocio 2013, unha nova edición con este clásico deportivo e social que cheganos á cidade unha Semana Santa máis. Ademais, pese a que costou sacar adiante esta edición, finalmente se recabaron todos os apoios e incluso o concurso de saltos ascende de categoría competitiva. Un cartel de luxo, como quedou claro na rolda de prensa de presentación que tivo lugar no Concello de Ferrol. Equiocio 2013 xa está aquí. Prova hípica por excelencia, regresa e xa se contan os días para que se dé o pistoletazo de saída. Pero antes de que os cabalos e as demais actividades paralelas sexan protagonistas, hai que cumprir co protocolo, como a rolda de prensa de presentación que tivo lugar esta semana no Salón de Plenos do Concello de Ferrol. Alí presentes organizadores, cos irmáns Pérez Lago a fronte, patrocinadores como José Carlos Díaz Arnau, conselleiro do Grupo Gadisa, e autoridades políticas, tanto locais, como alcalde José Manuel Rei Varela, como provinciais, a figura de Diego Calvo, presidente da Diputación da Coruña. Todos tomaron a palabra e destacaron dúas cousas, o importante que é para a cidade que se manteña Equiocio edición tras edición, e o complicado que foi sacar adiante esta de 2013. Pero todo está, por fin, listo. A inauguración oficial terá lugar o xoves 28 ás 12:30 da mañá, entre que a clausura quedará para o domingo 31 coa disputa do Gran Premio Cidade de Ferrol. Neste programa queremos poñer o foco sobre todo no aspecto deportivo deste Salón do Cabalo. De aí veñen as súas orixes, fai moitos anos no campo das cabazas de Covas. Dende aquela trocaron cousas, e unha moi importante é o nivel das probas e os competidores. Pese a todos os pesares, o concurso logrou neste 2013 subir de categoría para ser un dos máis apetecibles a nivel económico dos que se celebran en España deste tipo. Ademais, o recinto de Fimo estará a rebosar de cabalos. Non hai sitio para máis. Con eles, xinetes e amazonas chegados de diferentes puntos do país, moitos galegos, máis de 40 procedentes do país veciño, Portugal, que sempre deixan constancia da súa calidade. Tamén terá o seu protagonismo a base, a canteira local poderá demostrar do que é capaz as probas dirixidas ás promesas da equitación. Un cartel importante, como destaca o seu director técnico. Podemos decir a día de hoy que el concurso que este año ha pasado de 2 a 3 estrellas, que el concurso que Equiocio es el concurso 3 estrellas con mayor dotación económica en premios de todo el territorio nacional, es importante, con mayor número de inscritos de toda España y con categoría real de 4 estrellas que este año no hemos querido acometer por unos temas de infraestructuras que resolvimos a última hora, tamaño de boxes, cosas de menor importancia, pero que no quisimos complicar las cosas para posicionarlo en ese 4 estrellas y a ese élite. En el que viene sí estaremos ahí, no tenemos nada más que solicitarlo, cumplimos todos los requisitos. Decía que me preocupa muy poco el tema de jinetes, aunque me enorgullece decir que una vez más vamos a poner el cartel de no hay boxes. O presuposto rolda os 230.000 euros, dos cales o 45% o cubren as administracións, mentres que o resto corre a cargo das empresas privadas. E que, ademais da competición pura e dura, Equiocio dedicará máis de 2.000 metros cadrados para os nenos e nenas, cunha zona infantil na que haberá xogos, talleres e atraccións. Na cidade, no entorno, circulando xa un gran número de invitacións, moitas delas repartidas nos supermercados Gadis, que permiten o acceso de xeito gratuito. E que Ferrol vai ser un hervideiro de xente unha Semana Santa máis, unha amplia oferta cultural e deportiva, algo que destacou na súa intervención o alcalde. Ferrol ya de por sí con numerosos atractivos naturales, culturales, gastronómicos ou patrimoniales será
En este inicio de la primavera, y lo venimos repitiendo en los últimos días, la ciudad referente de Galicia en el ámbito de la tradición gracias a nuestra Semana Santa. Pero además, nuestra ciudad también será el epicentro de Galicia y el noroeste de España en el aspecto del ocio, del entretenimiento y del deporte, y ello contribuirá de una manera decisiva a que ocio. Non queda moito xa para que principie o Salón do Cabalo, que semella estar máis en forma que nunca. Eles poden permitirse o luxo de non estar tan pendentes da climatoloxía para garantirse un cheo en fimo. Todo apunta que así será, a festa hípica cumplirá un ano máis coa súa tradición. Non nos movemos do concello e cos cabalos saltamos ata o baloncesto máis puro dos nenos, con ese torneo de 3x3 de minibásquet que organiza en colaboración co concello o Universitario de Ferrol. Terá lugar este luns e martes en horario de mañá no pabillón de Esteiro e xa está confirmada unha nutrida presenza de rapaces e rapazas que van disfrutar dúas xornadas do seu deporte favorito. A vindeira semana arrancará co baloncesto como protagonista, cunha versión do deporte que deixa nun papel secundario a competición e se centra no disfrute. Para iso, se conta cunhas instalacións idóneas e cunha materia prima de calidade. Eles e elas serán as pezas fundamentais no torneo 3x3 de minibásquet que organiza unha Semana Santa máis o Universitario de Ferrol, coa axuda do concello. Cita terá lugar o luns e o martes en horario de mañá, aproveitando os inicios das vacacións escolares. A partir destas 10:30 xa estarán os pequenos na pista. Antes foi presentada de xeito oficial na sala de alcaldes do consistorio pola concelleira de deportes Susana Martínez e o presidente do clube Leopoldo Ibáñez. Ambos quixeron destacar o consolidado que está un 3x3 que ten na súa veteranía o mellor aval. Un 3x3 que foi pioneiro alá polo Naval do 2000 e que se ven celebrando bianualmente gracias aos esforzos do universitario, das institucións e dos patrocinadores privados como GALES. Existen diferentes categorías relacionado, lógicamente, pues, con diferentes edades, que lo va a explicar perfectamente Leopoldo ahora cuando le pase la palabra, y yo simplemente, porque prefiero que hable el experto, desde la Concejalía de Deportes, como siempre, nuestra más sincera felicitación por su buena labor a lo largo del año, no solo en estos torneos, bueno, que tienen un público muy específico, sino también nuestras felicitaciones en su labor en todos los niveles. A participación e outros factores que se mantén ou amplía edición tras edición. Nesta número 26 non ia ser unha excepción. Falta de pechar a lista de xeito oficial, xa que o prazo remataba hoxe mesmo, dende a organización están moi satisfeitos, xa que o número de escadras se aproxima ás 30, todas formadas por nenos e nenas nados dende o 2001 ata o 2004, ambos incluídos. Se dá o caso de rapaces de Ferrol que viven, por exemplo, en Madrid, que aproveitan o seu retorno vacacional para participar da actividade. O que todos teñen seguro é que van xogar partidos. O formato do torneo é o que busca. Cada un deles durará 10 minutos e as escadras teñen garantidos 3 como mínimo en cada unha das mañás. E tamén a igualdade. Por iso, o segundo día, o martes, os equipos se reagrupan dependendo do número de partidos gañados na xornada inicial. Y lo cierto es que el 3x3 para los niños que están aprendiendo está especialmente indicado porque tienen que jugar a la fuerza. En un 5x5 pues siempre tienes el que maneja muy bien el balón, el que se las tira, el que tal, y tienes dos que a veces pues están un poco jugando de forma testimonial. 3x3 es que cuando hay un fuera de banda hay que sacar, pues tienes dos opciones nada más, con lo cual para los que están aprendiendo es perfecto. Y nosotros dimos un paso más, que al hacer en lugar de las dos categorías que hay en minibasque, hicimos cuatro, una por cada año de nacimiento. Es decir, había Benjamín de primer año, Benjamín de segundo, Alevín de primero y Alevín de segundo. Con lo cual la competición evidentemente se iguala un poco más, porque en estas edades las diferencias a veces son grandes. Además, dos partidos también se mixturarán con cursos de tiros libres e otras actividades. En onso de baloncesto irá cousa. Los participantes recibirán como agasallos a tradicional camiseta do torneo, invitaciones para acudir a Equiocio, entradas para o derradeiro partido do universitario na Liga Regular ante o Ensino de Lugo do vindeiro venres. Moitas vantaxes para os xóvenes baloncestistas que tomen parte deste 3x3 que xa temos en riba e que promete deixar dúas xornadas moi agradables gracias ao deporte da canastra.
Deixamos por un momento as previsións, miramos cara aos resultados que nos deixou esta semana, por exemplo, no balonmán, e falamos ademais en clave de fase de ascenso. Nela está inmerso o Tirso Mosteiro de Poio, co obxectivo de recuperar o sitio perdido a pasada campaña, o seu lugar na primeira autonómica. Está, como dicimos, nesa fase de ascenso, e ali aspira a obter un posto de promoción para xogarse o todo por o todo nunha eliminatoria a ida e volta. A victoria deste domingo ante o Sar de Redondela lle achega ese obxectivo. Non hai nada mellor que recuperar o terreo perdido o máis rápido posible. Iso é precisamente o que leva intentando o Tirso Mosteiro de Poio ao longo desta tempada. O equipo ferrolán, como lembrarán, descendeu da primeira autonómica fai máis ou menos un ano. Dese día a idea é retornar ao lugar onde estiveron durante a maior parte das tempadas. En esas están unha segunda que entra xa na súa recta final. Antes de todo, os ferrolán superaron a primeira fase. Os grupos norte-sur, os mellores quedaron encadrados para xogar polo ascenso e o resto para facelo pola permanencia. A regular trayectoria do Tirso lle serviu para colarse entre os elixidos. Deles, os dous primeiros ascenderán de xeito directo, mentres que o terceiro e o cuarto se xogarán o todo por o todo nunha promoción e ida e volta ante un rival de primeira. Ese é o obxectivo dos tirsistas. A esta fase se entraba coas victorias ante os rivais directos da fase previa, e aí os nosos quedaron un pouco descolgados. O ascenso directo está moi complicado, pero é factible que poidan amarrar un posto de promoción, sobre todo tras o triunfo moi importante que acadaron na mañá do domingo ante o Sar de Redondela, imaxes que estamos a ver. Foi un duelo onde o Tirso saltou a pista azul tendo moi claro que era un partido de valor dobre e que de sacalo adiante darían un paso de xigante nas súas aspiracións. O dominio dos Solans foi indiscutible. Su inicio de tanteo a defensa e a portería local empezaron a impoñerse ataque a fluir, dirigidos por un soberbio agulló de endeo central e con contraataques como principal arma ofensiva. As primeiras vantaxes non tardaron en chegar e foi atónica durante todo o encontro. As cousas pintaron mellor aínda tralo descanso. Feito unha gran parte dos minutos foron de absoluta tranquilidade. O adestrador ferrolán puido dar minutos aos máis xóvenes que mantiveron o nivel e certificaron un triunfo por 27-18 que non admite dúbidas. Clasificación, Cañiza e Pontedeume están destacados nas dúas prazas de privilexio con 20 puntos. Detrás queda o Lavadores con 15 e o Tirso cuarto con 12, agora mesmo en postos de promoción. Os nosos se cubriron ben as costas xa que deixaron o Sar 4 puntos por detrás e ollo porque aquí os triunfos valen só 2 puntos. Ademais teñen o golaveraxe particular a favor, xa que en Redondela tamén lograron vencer. Quedan 3 xornadas por diante e o máis inmediato para o equipo de Piñeiro é unha visita complicada a pista do líder esta fin de semana. Non será doado sacar algo positivo, pero sen presión intentarán dar a sorpresa. Despois sí, na seguinte cita recibirán un Chapela a priori inferior e incluso poden ter a opción de clasificarse matemáticamente para esa eliminatoria polo ascenso, a disputarse a ida mes de abril e a volta a primeira fin de semana de maio. Será a decidir toda unha tempada de bastante traballo e importantes madrugóns en só 2 partidos, onde o Tirso confía en chegar en bom momento e demostrar que merece recuperar o sitio perdido. Non pechamos a actualidade do balonmán sen falar do Ferrolterra, estando no outro grupo, no de permanencia, misión que case toca cos dedos da man tras o seu axustado triunfo por un gol ante o Tui este sábado. As cousas para os nosos semella que non van mal.